O conselleiro do Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras visitou este xoves o depósito de augas de Lagazós, xa rematado e construído cos fondos autonómicos. Agustín Hernández aproveitou para anunciar que o seu departamento investirá nos próximos meses case 2 millóns de euros en Lalín. 1 millón irá para o novo concello. Axudar na urbanización do entorno do concello é unha actuación que imos a facer a través dese plan mediante a aportación da Consellería de 1 millón de euros para colaborar co concello na mellora do entorno desa nova zona. Antes do mes de xullo, a partida será aprobado no Consello da Xunta para poder asinar o convenio co concello antes do mes de agosto. O conselleiro cree convinte contribuir a levantar o que dixo será o centro administrativo de Lalín do século XXI. O alcalde agradeceu a aportación. Eu sabía que Agustín iba a ter unha sensibilidade especial connosco, pero o feito de que nos aporte 1 millón de euros para o entorno do concello, porque non é a Plaza Galicia, todo o entorno do concello, un edificio como ese, se non está ben rematado de arredor, realmente quedarían as papas raras por moi pouquiña fariña. Polo tanto, agradecerlle en nome dos lalinenses e da corporación o esforzo que fai, que non vai a ser en baldío, porque normalmente en Lalín